Bueno, poucas cousas unen máis aos veciños que compartir a devoción por un santo, En moitas vilas e aldeas galegas séguese mantendo esa tradición dos santos viaxeiros, que son esas imaxes que van pasando de casa en casa, as que lle rezan tanto para recibir a imaxe na súa casa como tamén para despedila e pasarlla a mans doutro veciño. Un dos lugares onde se segue facendo é en San Vicente de Covelas, en Ribadeo. E aí levan a Sagrada Familia para as súas casiñas. E mirade, xusto nos cadrou porque na casa de Rosita esa imaxe da Sagrada Familia estivo 15 días e despois tiña que marchar da súa casa para ir á casa de outra veciña. Xusto nos coincidiu ese cambio. E imos ver como outra veciña, Elba, recibe esta Sagrada Familia e xa veredes que ilusión lle fixo. Houve un tempo en que as imaxes dos santos eran as que máis se desprazaban nas aldeas, de casa en casa. Algo que se mantén en moitos lugares, como en San Vicente de Cubelas. Das mans de Agustín as de Pilar, das de Pilar a Saro, e deste a Rosita. Está nun lugar que habitualmente estamos, cociñamos, esta gran mesa onde comemos, moi preto dos nosos alimentos, todo vai por aí. Sí, claro. Entonces estou satisfecha por que sigan vindo, que xa é unha tradición de moitos anos. Por ti, canto tempo quererías tela? E por min, podería estar sempre. Por suposto, Rosita, fagoche sitio, porque unha das claves é darlle tamén unha esmola, unha moediña. Pediches algo? Salud, suerte, paz e amor. Estaría orgullosa de que parara a guerra. 15 días para gozares da imaxe. Xa vas cun pouco de morriña, porque teste que desfacer da Sagrada Familia. E por min tiños na casa, Pero o compromiso é que esta cadea ten que seguir. Hai que seguir. Como hai que pasarla dunhas casas a outras, pois tamén me apetece que a familia que a recolla que teñan boas mans. Eu sinto pena por non haber a familia que falta na casa e máis a Sagrada Familia.